Buenos días, estamos con Rosa Fontaíña, que es la coordinadora, o era hasta ahora la coordinadora de la red de Mujeres Veciñais contra los malos tratos de Vigo. Es la persona que fundó esta asociación hace 27 años, es una incombustible del movimiento vecinal, también hay que decirlo, y ahora se retira de la red, ¿no? Yo quería preguntarle, bueno, ¿con qué se quedaría de ese trabajo que ha desempeñado durante tanto tiempo, de forma tan, involucrándose de esta forma? Bueno, é moi difícil poder escoller en un ou outro, non? Pero o que as mulleres vítimas de violencia confiaran en min desde o primeiro día, eso foi moi importante para min e para elas, porque se chegan e non confían, pois non volven. E ademais é moi gratificante o poder estar escoitando activamente a unha muller 2 ou 3 horas que está contando todo aquilo que lle ven afectando, e para min foi gratificante. Agora, non podo elixir porque todo o traballo que fixen tamén na Confederación Española, durante esos 8 anos por toda España, e que estuve con moita xente e aprendín moitísimo aí, porque dábase moita formación. E entonces eu creo que eu creía neste proxecto desde o primeiro día, non? Entonces, pois, bueno, cando tes esa creencia, pois ese objetivo, pois tiras por ele. Con muchas dificultades, porque tuvieron que luchar con falta de recursos de todo tipo, non? Me imagino. E moitas pedras no camiño, moitas, por parte de personas, de institucións, sí, pero bueno, cando tes esa enerxía, esa creencia de que isto hai que poñerlo en marcha, ten que funcionar. Y usted venía del movimiento vecinal, que ya comenzó por los años 80 en Lavadores, ¿y por qué en el año 98 decide crear esta red de los malos tratos? Porque no ano 97 nos enteramos que se foran asesinadas 90 mulleres. E ademais é super curioso, porque hoxe cando chaman para falar nas televisións de España, no que sea, pois salen eminencias destas que falan desto cando nós falamos desto en ese momento. E ademais estivemos vendo que as sentencias eran moi diferentes entre homens e mulleres. O sea, se unha muller cometía un asesinato, salíalle o doble de condena que lle faría un home. E fixemos movilizacións, e fixemos todo para que isto non pudera ser, ainda sigue sendo, pero bueno, que non pudera. ¿Cómo está a día de hoy? Usted dijo hace poco que había la presunción de mentira, creo que es, ¿no? A veces. Nos juzgados. Nos juzgados, sí. ¿Cómo es ahora esa situación? ¿Se ha mejorado a lo largo de los años? Mira, os juzgados siguen funcionando mal para as mulleres. As mulleres son sometidas a presunción da mentira sempre. Pero hai mulleres que non resisten un xulgado, porque logo miran a sentencia e dicen, pasai por todo isto para isto. As ordes de afastamento neste momento estánse dando pouquísimo. Nós tiñamos moita esperanza, porque chegou un xuíz de violencia aquí que empezou a funcionar de maravilla. Nós estábamos dicindo, que maravilloso este xuez, o sea, que xusto, que tal. Pero agora estánme comentando os profesionais que xa estamos volvendo atrás outra vez, como sempre. Entonces, a loita está aí, e hai que contar con moita máis xente na loita. Parece que en Vigo somente esa rede ten a obriga de estar peleándose todos os días por unhas sentencias que non son, porque nós conocemos as mulleres, por unhas ordes de afastamento que non se dan, por unha vivenda que non existe, só unha cousa moi temporal, e que hai que seguir loitando para todo eso. Non se pode deixar eso. Por cerrar el tema de los juzgados, quería preguntarle si son suficientes los juzgados de violencia que hay en Vigo, o habría... A ver, os juzgados, nós entendemos que o xuíz de violencia ten moitísimo traballo. O sea, nós pensamos que ten que haber outro xuíz de violencia, de feito xa se dixo, xa se pideu, pero non o dan posto. Entonces, ten moito traballo, pero
eso non pode repercutir na vida das mulleres. O que un xuiz teña moito traballo, porque xa marcharon xuíces de violencia dos xulgados porque non podían resistir esa carga de traballo. Pero non pode repercutir na vida das mulleres. Se unha muller está en perigo, hai que darlle orden de afastamento. Cantas mulleres asesinan? A veces hai 5 asesinatos á semana. Sí. Es que non se pode permitir isto, entende? Claro. Y bueno, la red todos los jueves está en el marco denunciando esta situación públicamente. Sí, nos estar este xoves tamén, que corresponde. Y quería preguntarle, ¿cuál es el perfil de la mujer que acude a la red? O sea, ¿qué tipo de personas es la que suele ir? A ver, acudir á rede, acuden moitas mulleres de diferentes perfiles, de diferentes estatus sociales, de diferentes economías. Que pasa? Que cando unha muller ten unha economía moi desahogada, pois sempre leva un letrado pagado. E moitísimas mulleres da rede teñen abogados de turno de oficio. Os abogados de turno de oficio, pois hai nos vos e hai nos que non son tan vos, pero a disculpa é que lle pagan moi pouco, pero volvemos outra vez que repercute na vida das mulleres. E iso non pode ser. Haberá que pelearse tamén para que esos abogados e abogadas teñan un salario digno. Que pasa? Que os primeiros debían ser eles e elas. Sí, claro. Y para que la gente entienda lo que está diciendo de la situación en la que viven estas mujeres, al no haber orden de afastamento y todas esas medidas, ¿qué situación se encuentran? ¿Tienen que volver a casa con el maltratador? O sea, ¿qué supone para ellas esta...? Pois, mira, primeiro, un impacto terriblísimo na súa saúde física e mental. Porque, a ver, as mulleres costalle moito chegar a poñer unha denuncia. E cando poñen a denuncia, pois todo se comenta, pero eu teño no móvil, teño probas, teño isto, teño outro, pero é que tamén temos o Imelga que funciona moi mal, que sempre fai uns informes desfavorables ás mulleres. E iso, claro, é que cando chegan ao xulgado, eu como teño falado con moitos fiscales e moitos xuíces e todo isto, pero claro, o que aportan, pero que non aporta? Nos denunciamos un montón de veces o Imelga, un montón, non se toman medidas ningunas. Ahora creo que cambiaron o coordinador. Pero de todos os xeitos, o que non pode ser é que unha rapaza toda chea de hematomas e deste e do outro e que digan que os fixo ela. Ya. A ver. Es difícil, es complicadísimo. Y no sé, bueno, también muchas les cuesta dar el paso de denunciar, ¿no? Yo creo que hay muchas mujeres que lo viven en silencio y no llegan a decirlo. No sé si eso cada vez evoluciona y hay más que se atreven a... Hai xente xoven, porque cando empezamos, pois non había mozas novas e así, pero logo aos poucos anos xa empezaron tamén a denunciar. E bueno, a ver, é que tampouco é cuestión de que van correndo a denunciar, porque as mulleres debían pasar primeiro polos servicios sociales, por psicología, que nós estamos demandando sempre, antes de ir a un xulgado, porque, por exemplo, os xuizos rápidos. Unha muller vai a xulgado pensando, bueno, teño que ganar, porque resulta que me pega todos os días, me fai non sei que, e chega ali e resulta que non, porque non hai pruebas. Claro. Por eso hai que hacer el paso previo de pasar por outros profesionales que sean capaces de describir las cosas o de... Claro, e que ela chega ali e sepa contalo, porque chega ali está como bloqueada, non conta a mitad do que lle pasou, non tal, e entonces, claro, como hai tantos detractores e detractoras, irme por encima, entiendes? Isto perxudica moitísimo todo o que é o proxecto de vida, o novo proxecto de vida das mulleres, non? Claro. É moi complicado. ¿Y al año a cuántas personas puede atender la red, más o menos? No sé si... Ahora mismo pillasme, non?
Eran sobre 1000 hace unos años, no sé si es el número más o menos. Dependerá tamén del año, ¿no? Un pouco. A ver, é que hai meses do ano que hai moitas e hai outros que hai un pouco menos. Pero eso sempre temos como referencia as vacacións de verán e as de Nadal, non? Son as peores fechas. Aí son sempre máis... Pero falando cos profesionales, fai pouco, pois tiñan atendido 40 semanas. Sí, o sea que hay momentos terribles. Sí. Y ahora mismo, ¿qué profesionales tiene la red para atender a estas mujeres y si son suficientes los apoyos de la administración para mantener el trabajo, ¿no? A ver, a rede ten a preparación e a capacidade humana, pero non ten nin locales, nin a capacidade a outra, porque as administracións teñen que poñerse as pilas e mirar o que se está facendo, e mirar sobre todo as necesidades que hai das mulleres, non? Entonces, as profesionales, pois mira, en este momento hai, bueno, o que nós consideramos que é unha atención integral, que hai traballadora social, psicóloga, abogada, técnica administrativo, educadora e integradora laboral. E logo hai unha psicóloga clínica de apoio. E agora temos unha traballadora social menos porque pideu un ano de excedencia. Pero teñamos sete profesionales traballando. ¿Y qué le pedirían las administraciones? Que si, no sé, si necesitan más apoyo, porque creo que tienen ayudas para mantener un poco el trabajo, ¿no? Aquí se traballa con convenios e a proxectos. Año a año. Entonces, que pasa? Que coñecen, todos os políticos e políticas coñecen o traballo da rede, porque cada ano se pasa o que se fixo, o traballo que se estuvo facendo. Entonces, tendo eses coñecementos e confiando na rede, que eu creo que sí que teñen que confiar, porque está aí todo sobre a mesa, non? Pois teñen que seguir apoiando a rede e máis, seguir apoiando e máis. A rede ten un convenio co Concello de Vigo, que lógicamente é o máis grande, porque ten de emprego e ten unha Concellería de Igualdade. Despois ten un convenio coa Diputación e outro coa Xunta de Galicia. E entonces que pasa? Que vendo todo o traballo, a necesidade, as traballadoras, a veces, algunha incluso se quere marchar, porque dice que están sempre... É verdade que están agobiadas de traballo. Pero temos a sorte que temos moi boas profesionales. Y quería preguntarle también por el maltratador, un poco por lo que han visto todos estos años, ¿qué hay detrás de la mentalidad de un maltratador? Dominio, de como sempre. Tú vas facer o que diga eu porque ti eres miña, es dicir, ti non tens vontade, de todo, hasta chegar, primeiro empeza o maltrato psicolóxico, lógicamente, non? Porque isto, a natureza tamén funciona así, tamén acorralan os animales para cazarlos. Entonces, o maltrato psicolóxico é brutal, porque é ademais moito máis malo de demostrar. E cando xa a muller está con un maltrato psicolóxico, que xa se deixa, xa empeza o maltrato físico, sempre acaba así. Y quería preguntarle también si las generaciones más jóvenes, o sea, ¿cómo están? O sea, quiero decir, ¿hay también malos tratos? ¿Ha crecido entre la población joven o no? Sí. Coas redes e con todo isto, e isto, pois miren, estes días salía unha estadística que un porcentaxe altísimo de rapazas novas, o teléfono delas está controlado por el. Pero na rede se viviron casos espeluznantes. Hasta as rapazas ter que deixar os estudios porque eles se lo imponían. E o conseguían. Qué barbaridad. Pues, sintes moita impotencia cando é así.
O sea, la red hace un trabajo de acompañamiento de estas mujeres que es fundamental porque, bueno, es donde está ese trabajo. Luego está el paso del juzgado que es después, ¿no? Digamos. Sí, si o traballo, pois faise dentro da rede, xa digo, a través da red social, damos dúas, agora en esta 91, pois fai o seu traballo, de buscar recursos, e se busca debaixo das pedras, porque non se para aí, bueno, se leva esta lei e non sei que, non, hai que pasar as leis, hai que facelo igual. Entonces, despois a psicóloga se ocupa de preparar as mulleres e logo temos unha cousa que é moi boa, que é unha terapia grupal, que levamos todavía con ela. E iso funciona bien, entonces. Eso de maravilla funciona. Cantas mulleres nos dixeron, gracias a esta terapia, vos, xa son unha persona e tal. Porque claro, unha muller ten moito sentimento de culpabilidade cando hai estas problemáticas nas casas, non? E entonces, cando hai unha terapia grupal, ella non é tonta, porque senón serían tontas las outras 10 que están ali, sabes? Sí. Entonces tamén se traballou moito este tema. É dicir, non tens que inculparte, non tens que ser tonta, e este traballo que fai a psicóloga clínica, que fai este tipo de traballo, non? Para desmontar todo eso, esas creencias que ten, e todo isto que está perxudicando na súa vida, non? Y supongo que da mucha satisfacción cuando ven que salen adelante y pueden rehacer su vida. Supongo que eso para ustedes es importante, ¿no? É unha satisfacción moi grande, cando ves se hai moitísimas mulleres con cativos, con nenas e nenos. E miras aqueles nenos e nenas e diste, madre mía, que ambiente, como viven, como están, aparte que hai moita miseria. Hai moita miseria. Entonces, eu digo que hai moita miseria humana nos que manexan os nosos presupuestos, os nosos cartos. Moita miseria humana. Porque o que non pode ser é que en un país como este, pois a esa xente que está pasando fame e a esa nenos que comen o mellor unha comida sola no día e iso non se pode permitir, pero esta é unha cousa que permite a sociedade. Claro. Ustedes han visto ese tipo de casos, entonces? Bueno, sí. Moitos. Entonces, este é un problema que permite a sociedade. Sí. Porque non podería facerse se a sociedade se implicara, non? Pero a sociedade cada vez mira máis para outro lado. Como están bien os seus nenos e nenas, os outros, sabes? Ainda que, bueno, o Concello está dando estos vales, o outro está facendo, pero non é suficiente, non é suficiente. E eu digo unha cousa, eu toda a vida onde estuve para poñer en coñecemento o que vexo, a realidade do que vexo. Non estou nin contra ningún partido, eu non son de ningún partido, eu son unha persona independiente de todo, e o compromiso tiña coa sociedade, coas mulleres, co benestar da sociedade, porque traballei en moitos eidos, en moitos, de voluntariado, todos os días do ano. Entonces, eu non estou contra nadie, estou falando dunha realidade, e cando hai alguén da política ou así que me pode chamar a atención porque non dice nada bonito, porque de ninguén, eu non digo bonito, nin digo feo, digo que é necesario, que hai que facer máis, e que hai que implicarse máis. Claro. Las administraciones y supongo que también la sociedad, supongo que ya como modo de conclusión, no sé si le gustaría que cambiase un poco más la mentalidad, que hubiese más avances todavía. É que ten que cambiar. Mira, cando se comezou en Vigo a facer as concentracións, había como 300 personas. E hoxe hai 40. E están, a ver, asesinando sempre mulleres. Sí. E por que cree que hai esa falta de...? Pois porque parece que isto de asesinar a mulleres xa está tan así, bueno, en Sevilla, outra en Cataluña, outra en Madrid, outra en non sei onde, e a xente xa considera como algo que está pasando. Ya. Mira, eso de é o que hai. Eso está implantado en todas las mentes de la sociedad. Muy bien, Rosa Fontaíña, pues muchísimas gracias por haber estado con nosotros y por todo este trabajo que ha hecho en favor de estas mujeres tantos años. Gracias a vos.
os medios foron moi importantes en isto. A verdade é que quería falar deso, quería agradecer aos medios de comunicación todo o apoio desde o primeiro día. Claro, nosotros lo que podemos, desde luego... Todo o apoio, que é moi importante. Os medios de comunicación son os que moven a sociedade.